Quen é o chamado Guan? Unha trama da que se coñecen os imputados, pero non quen é o guan ou superxefe. A el refírese o xuiz Pedraz en numerosas ocasións e colócao por riba de Santos Cerdán na estrutura da organización. Cerdán pasou de ser o número 2 do PSOE a ser o líder de dúas tramas do caso Leire e antes o cerebro dos amaños de obra pública do caso Coldo. Leire Díaz era o seu brazo executor, a encargada de buscar información. Os obxectivos, o fiscal José Grinda, o que a trama tentou subornar para obter información e favorecer arquivos de causas. Tamén o consideraban un medio para obter información comprometida sobre o fiscal anticorrupción Alejandro Luzón. Trama apuntaba tamén á Garda Civil, en concreto o teniente coronel da UCO Antonio Balas. Querían ter información sobre el para neutralizar as súas investigacións. Para iso, ofreceron axudas ao comandante Rubén Villalba e, segundo o xuiz, outro garda civil, Juan Sánchez Yepes, ex-membro da UCO, recibiu pagas para sabotear investigacións comprometedoras pro PSOE.